Boas, rapazada. Neste vídeo vamos aprender a usar o programa GeoGebra para resolver integrais, tanto indefinidas como definidas. Para quen non o coñezades, GeoGebra é un programa gratuito que podedes usar tanto en Windows como en Linux. Así que se non o tedes, buscades na rede, baixádelo, instaládelo e comezamos a traballar. Unha vez tedes o programa instalado, abrídelo e aparecevos esta xanela. Se non aparece exactamente igual que a que teño eu, ides ao menú Vista e seleccionades Eixos, Cuadrícula, Vista alxébrica, Vista gráfica e saídes. A partir de agora, podemos empezar a traballar. O primeiro que facemos é pasarnos á parte inferior e no cadro de entrada escribir a función que queremos utilizar. Por exemplo, f de x é igual a x cadrado menos 3. Damos ya Enter e aparecenos na vista gráfica a función e na vista alxébrica a función de xeito analítico. Unha vez temos a función para calcular a súa integral, só temos que volver ao cadro de entrada, escribir o nome dunha función, eu acostumo a utilizar IF, integral de f, e poñemos a función integral. Podedes escribila ou podedes pinchar nunha das opcións que vos sae. Pídevos unha función, damoslle o nome, neste caso f, pulsamos Enter e aparécenos na vista gráfica o debuxo da integral e na vista alxébrica o que máis nos interesa, a expresión analítica. Ás veces quedanos unha expresión analítica un pouco complicada ou un pouco longa. Se queremos, en lugar de tela na vista alxébrica, tela tamén na vista gráfica, escribímola con un texto. Ides a insertar texto, pinchades en calquera lugar e imos usar unha fórmula látex, primeiro escribindo a función, neste caso f de x, para non ter que escribir a expresión analítica, vou a obxetos, escollo f e doulle OK, aparéceme f de x igual a x cadrado menos 3 neste caso, inserto outro texto, selecciono insertar texto, pincho, volvo a editar unha fórmula látex, neste caso escribindo integral de f de x igual, ingreso como obxeto if, doulle OK e aparéceme esa integral. O que non nos resulta útil é ter a gráfica da integral, así que ímola quitar da vista gráfica, indo á vista alxébrica e pinchando no círculo azul que temos diante da función. Desmarcamos a función, desaparece da vista gráfica pero non da alxébrica. Aínda que pareza un pouco lioso facer todo isto para calcular unha integral cando o mellor só queremos comprobar que a que fixemos no caderno está ben, só temos que facer unha vez, porque se agora eu quero cambiar de función, só teño que ir de novo ao cadro de entrada, escribir outra función co mesmo nome, f de x, por exemplo usaría x cadrado menos 3 entre x máis 1, doulle a Enter e todo cambia. Cambia a función, cambia a integral e cámbiame a gráfica. Así que guardades este arquivo e cada vez que quedades comprobar unha integral, só tedes que abrilo e cambiar a función no campo de entrada. Isto co que respecta ás integrais indefinidas. Se o que quero é calcular unha integral definida, a parte da función f que xa teño, vou engadir outras dúas cousiñas, un límite superior e un límite inferior. O límite inferior voulle chamar a e o límite superior voulle chamar b. Para comezar, escollo dous números ao chou. Neste caso vou poñer a minúscula igual a 0 e b igual a 1. Aparécenos na vista alxébrica e agora vou calcular a integral definida desta función coa que estou traballando entre 0 e 1. Vou de novo ao cadro de entrada e escribo I de f, integral definida de f, igual a integral, escollo
a segunda opción que me dan e escribo f como función, como valor inicial a e como valor final b. Cando eu pulso Enter, aparecenme dúas cousas novas. Na vista gráfica, o recinto delimitado por esa integral definida. E na vista alxébrica, o resultado desa integral. Neste caso, xa que o recinto está por debaixo do eixo horizontal, o resultado é negativo. Sabedes que a área, neste caso, sería 1,8863 unidades cadradas. Ao igual que antes coas integrais indefinidas, podemos reutilizar este arquivo para calcular outras integrais definidas. Se, por exemplo, eu quero calcular a integral desta mesma función entre os límites de integración menos 4 e menos 2, solo teño que ir ao cadro de entrada, escribir como límite inferior a igual a menos 4, Enter, b igual a menos 2, Enter, e apareceme esa integral co recinto e co resultado, menos 5,8. Aproveitades este arquivo como queirades, cambiades a función, cambiades os límites de integración, e só nos queda calcular o recinto entre dúas funcións. Collemos dúas funcións, por exemplo, f de x, aquela coa que empezábamos, x cadrado menos 3, e outra, por exemplo, g de x, 3 menos x cadrado. Neste caso, para calcular o recinto, necesitamos os puntos de corte das dúas gráficas. Neste caso, serían os puntos máis e menos raíz cadrada de 3. E son os que usamos como límites de integración. Poñemos, polo tanto, no campo de entrada a igual a menos raíz cadrada de 3. A raíz cadrada escribímola como SQRT. Poñemos como b a raíz cadrada de 3, e vedes que vos aparece sombreado o recinto que a función f deixa entre ela e o eixo das abscisas. Teríamos que facer o mesmo con g e despois sumalas, ou simplemente imos ao campo de entrada e escribimos integral entre, seleccionamos a función f, a función g, o valor inicial a, o valor final b, damos ya Enter e nos aparece seleccionado todo ese valor. Vedes que o resultado que nos aparece é negativo, porque lle puñemos entre f e g, e f estaba por debaixo. Se nos puxésemos entre g, que está por encima, e f, daríanos positivo. Pero para comprobar o resultado que tiñamos no caderno, eso non é importante. Sabemos que a de integral será 13,86 en positivo. E con isto temos unha idea básica de como usar o GeoGebra para poder calcular integrais e comprobar o que facemos no noso caderno. A partir de aquí, podedes ir investigando vos e obtendo resultados cada vez máis complicados. Espero que vos resultase útil e sorte!